Dende a Rede de Mulleres contra os Malos Tratos queremos agradecer a vosa presenza un xoves máis, como todos os xoves últimos de cada mes que nos reunimos aquí en Príncipe para recordar esta lacra. Hoxe está con nosotros Aurora Mestre, que é a que vai ler o comunicado. Mércores 25 de xuño cúmprese 10 anos da aprobación da Lei Orgánica 1/2004 de medidas de protección integral contra a violencia de xénero. Esta lei puxo por vez primeira na axenda pública un problema que ata ese momento era un delito invisible, reconecendo que a violencia machista é o símbolo máis brutal da desigualdade existente na nosa sociedade. Non é posible erradicar a violencia de xénero sen recoñecer que se alimenta da situación da discriminación a que nos somete o sistema patriarcal en alianza nestes momentos co capitalismo neoliberal. Estes dous sistemas están perpetuando as desigualdades e injustizas, xerando os maiores focos de opresión contra as mulleres. Na exposición de motivos, a Lei Integral contra a Violencia de Xénero establece que os poderes públicos non poden ser alleos á violencia de xénero, que constitúe un dos ataques máis flagrantes aos dereitos fundamentais como a liberdade, a igualdade, a vida, a seguridade e a non discriminación proclamados na Constitución. Eses mesmos poderes teñen, conforme disposto no artículo 9.2 da Constitución, a obriga de adoptar medidas de acción positiva para facer reais e os efectivos ditos dereitos, removendo os obstáculos que impiden ou dificultan a súa plenitude. Con todo, o Estado está abdicando das súas responsabilidades coas cidadáns e das súas funcións sociais. Semella que o Goberno só se lembra da Constitución para os asuntos que lle interesan, e non, en cambio, para loitar contra a discriminación das mulleres. Os dereitos que temos acadado con tanto esforzo están sendo ameazados, traendo como consecuencia a feminización da pobreza e o incremento da violencia contra as mulleres. Nos últimos 2 anos, o presuposto estatal destinado á loita contra a violencia cara ás mulleres reduciuse un 28%. Mentres tanto, neste mes de xullo, novos casos de violencia de xénero aparecen agochados na sección de sucesos dos xornais. Casos como dunha muller asasinada a martillazos en Motril. Outra muller encerrada nun piso polo seu marido un ano inteiro en Elche. Unha muller nova acosada en Ordes. Ou outra muller vítima de agresións sexuais por parte da súa parella en Moaña. É un triste e longo etcétera. A pesar da dureza destes casos, nestas últimas semanas de xuño, os medios de comunicación tentaron asoballarnos día e noite coa proclamación dun novo rei que nada novo trae. As mulleres vítimas de violencia de xénero non aparecen por ningures. Non son un colectivo prioritario para os poderes públicos e tampouco para os grandes medios de comunicación. Mentres eses grandes medios de comunicación seguen entreténdose en tercer esta cortina de fume real, temos que lembrar que no Estado español, no que levamos de ano, 38 mulleres e un menor foron asasinadas pola violencia machista. Eses asasinatos non foron nin nomeados nestes días de grandes fastos reais, nin se nomeou o terrorismo machista por parte do xefe do Estado nin dos membros do Goberno. Unha vez máis, as mulleres non contan ni as súas familias tampouco, que son descruzadas se tan siquiera ter en conta a súa dor. Os datos do Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero do Consello do Poder Judicial alertan de tendencias moi preocupantes, como o incremento das mulleres que renuncian a continuar o proceso judicial tras a denuncia, o crecemento do número de denuncias por violencia de xénero arquivadas polos xulgados e a crecente taxa de ordes de protección solicitadas que son denegadas. A pesar de todos estes datos,
Os órganos judiciais non son obxecto de ningún tipo de avaliación pública transparente e coa partición das afectadas e as organizacións de mulleres. Por outra banda, as campañas de prevención de violencia son insuficientes, poñendo só acento en que as mulleres denuncien, obviando, en cambio, os obstáculos que as vítimas se enfrontan nos procesos judiciais, derivados moitas veces dos estereotipos de xénero. O presuposto destinado á prevención é moi inferior a outros moitos. Por exemplo, en 2012, a inversión en campañas de reclutramento do exército duplicou a da prevención da violencia de xénero. Esta reducción na prevención é alarmante. A diario estamos vendo a cantidade de casos de violencia contra as mulleres, contra elas e contra as súas crianzas. Sin embargo, nós, como sociedade civil, debemos continuar exigindo aos poderes públicos que se responsabilicen de esta situación e seguir traballando porque estes casos non queden como meros sucesos nas páxinas dos xornais. Moitas gracias. Agora agardamos un minuto de silencio. Antes de irnos, quero comunicar que o sábado 28 está convocada tamén unha manifestación polos dereitos LGTBI. A saída será ás 20 horas do cruce de Colón con Uzaiz. Moitas gracias.